Para iniciar esta presentación quería comenzar por comentar que vamos a presentar un programa de educación ambiental que aunamos baixo o título de Por unha transición ecolóxica e que desenvolvemos gracias ao apoio da Diputación da Coruña e que se basa en tres piares que sintetizan en boa medida a problemática da crise ambiental na que vivimos. Por unha banda, toda a problemática do cambio climático, por outra, a necesidade da conservación do patrimonio natural, tanto a biodiversidade como a xeodiversidade, e, por outra banda, un tema emerxente e preocupante como é toda a problemática dos océanos e, en particular, o lixo mariño e os plásticos, e que se engloba baixo un nome global a nivel internacional de Ocean Literacy, que poderíamos decir que é por unha alfabetización sobre a problemática dos océanos na sociedade e por unha cultura oceánica. E isto desenvolvese tanto con actividades de educación ambiental en aula e ao aire libre, con actividades de formación para profesores e públicos blanco de diversos tipos interesados nesta problemática, co apoio documental do Centro de Documentación Ambiental do Ceida e coa xeneración de materiais en moi diversos formatos, sexan folletos, sexan libros, exposicións itinerantes ou materiais en formato digital e accesibles precisamente a través da páxina do Ceida e dinamizados do Centro de Documentación. E todos estes programas vos explicarán agora desde a equipa educativa do Ceida con máis detenimento. O pasado mes de maio, o Goberno vén de aprobar a primeira Lei de Cambio Climático e Transición Ecolóxica. Esta lei marca unha serie de obxectivos que deberíamos cumplir antes do ano 2030. Como, por exemplo, poderíamos destacar que o 74% da enerxía que consumamos como sociedade proveña de fontes renovables. Para conseguir isto, necesitamos de unha cidadanía empoderada, de unha cidadanía concienciada. É por iso que, dende este proxecto, para unha transición ecolóxica que estamos a desenvolver dende o Ceida, buscamos que a cidadanía, dende os máis novos ata os máis maiores, coñezan a problemática da emerxencia climática e por que está formada. Asemade, tamén necesitamos que coñezan os escenarios futuros aos que poderíamos chegar en caso de non facer nada e seguir na tesitura na que nos estamos a mover. Cabe destacar tamén que debemos darlles as ferramentas de mitigación e adaptación. A segunda liña de traballo deste programa é o lixo mariño. Neste momento xeramos residuos en cantidades intolerables para o planeta e no noso día a día utilizamos moitos recursos que xeran de forma directa ou indirecta residuos plásticos. Todo isto, xunto a unha falta de sistemas de xestión e reciclaxe eficaces, provoca que moitos destes residuos rematen nos nosos mares e océanos. Por iso, con este programa, o que buscamos é que se identifique a problemática para poder ser exixentes, críticos e críticas con ela, tamén coñecer os impactos negativos que provocan no medio, pero tamén a repercusión sobre as persoas, colaborar con entidades que traballen a temática e promover hábitos de consumo responsables. O último tema que abordamos no programa para unha transición ecolóxica ten relación cos espacios naturais protexidos. Estes espacios naturais protexidos que están na nosa contorna moitas veces pasan desapercibidos para a maior parte da poboación. Dentro do programa, un dos obxectivos que perseguimos é dar a coñecer estes espazos, poñelos en valor e que a xente, a forza de coñecelos, poda axudar a conservalos. Traballamos en tres dos espazos naturais protexidos da provincia da Coruña, dous parques naturais, o Parque das Fragas do Eume e o Complexo dunar de Corrubedo e as lagoas de Carregal e Vixán, e por outro lado na Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo. A idea principal é que, a través da educación ambiental, a xente poda establecer vínculos afectivos con estes espacios naturais e se sintan como protagonistas para participar na súa conservación.